Comenzamos. Vale. Vale, só hai un punto do día. O punto é convocar a sesión extraordinaria. A orden do día, primeiro, aprobación da relación de posto de traballo se procede. Sabedes que fixemos unha RPT donde se colocan os traballadores pois según a súa o sea, para facelo ben, a súa condición, vai todo legal, fixeron nunha empresa, xa collistes os papeles, xa sabedes como vai, podedes vos a palabra para que procedades a decir o que vos parece. Non temos moito que dicir, estuvamos mirando eso e, bueno, entendemos que só fai o equipo de goberno e a corporación municipal, pois que será o que eles estiven oportuno no seu momento, se o facendes ben, pois será ben para vos, e se o facendes mal, será un punto negativo para o goberno. Entonces non vamos a entorpecer ni para unha cousa ni para outra, é dicir, é unha decisión vosa, agora son desos que estades gobernando, e entendemos que o que fagais, pois, o que dixen, se está ben, e se está mal, pois, se está ben, vos aplaudiremos, e se está mal, vos criticaremos. Entonces, pois, desde o Partido Socialista, pois, vámonos a abster, porque ni nos ven unha cousa ni outra. Moi ben, damos ya a palabra ao grupo de BNG. A ver, este documento que se pretende aprobar ou que se trae a aprobación ao pleno é dunha suma importancia, non é de solamente para pouco tempo, porque unha RPT e unha relación de posto de traballo do Concello e as puntuacións e desgloses e valoracións de complementos e todo o que figura aquí, pois realmente é un documento importante, e é importante non solamente para este momento, senón para o futuro. E como un documento importante que tamén é para o futuro, dende logo, nós temos determinados aspectos que non nos parecen adecuados e que vou pasar a enumerar. Primeiramente, se falamos do que é o fundamental e ao que dedica máis parte a RPT, que é valorar o complemento específico con esta serie de puntuacións. Nos, indudablemente, e a pesar do que se poña aí nese documento, pois parecenos que hai determinados aspectos que non me parecen ou non nos parecen ao Bloque Nacionalista Galego pois adecuados, e que parece, dende logo, que hai agravios comparativos. Vou poñer algún exemplo, pero para non tampouco falar das plazas nas que nos parece que hai agravios comparativos. Pero, bueno, por exemplo, pois na Policía Local, que é un grupo C1, ten 170 puntos para complemento específico, e resulta que un administrativo do Concello do grupo C1 pois ten 210. Estamos falando de 40 puntos máis que supoñen 2.000 euros de diferencia. Noutros aspectos, como por exemplo pois, o psicólogo do CIN, que é un grupo 1 de licenciado, pois ten 226 puntos, e o xefe da Oficina de Atención ao Cidadán, que é un A1, 280. 2.800 euros de diferencia. É dicir, por exemplo, a nós eso parecenos, dende logo, que non é acertado, pois facer eses agravios, xa que se pretende facer un RPT e se pretende, tal e como poñía nas indicacións iniciales deste documento, se fala de que a súa pretensión pois eliminar as diferencias que pode haber entre personal laboral e personal funcionario e intentar corrixir todas esas agravios que pudera haber, pois dende logo non o vemos. E non o vemos nestes dous casos, pero bueno, hai máis casos tamén. Tamén vemos que hai determinadas algunhas plazas que sufren, ou que mellor dito, que teñen un gran beneficio nesta RPT. Por exemplo, pois a plaza de Secretaría de Intervención pasa de A2 a A1, e no complemento de destino de 26 ao 30, e no complemento específico de 14.429 euros a 24.960, é dicir, unha suba de 14.975 euros solamente nestes tres conceptos. Xa digo, son cousas que non nos parecen adecuadas
para facer un RPT que en teoría ten que ser a mellorar a todos, independientemente de que teñan pois subas económicas nas plazas, que tampouco é moi difícil de concretar por culpa de que unha das cousas que ten que ter un RPT pois é unha concreción económica. Tería que ter un informe adecuado económico para saber exactamente o nivel económico que supón para cada plaza. Porque, dende logo, no personal laboral, por exemplo, pois nos entendemos, e así tamén é o que marca o Estado, e o que marca a Xunta de Galicia, e o que marcan as outras administracións, o sistema salarial do personal laboral é por outros métodos, non é por complemento de destino, é complemento específico. Entón, pois, bueno, é moi complicado cando valorar económicamente todo isto, porque realmente o personal laboral ten un convenio laboral aprobado, que se aprobou me parece que foi ano pasado na Corporación Municipal, que está en vigor e que marca outro sistema distinto. Entón, agora, pois, se aproba pois non o sei, eu non sei esos complementos que teñen, esos salarios que teñen, como se van concretar a nivel económico, que é o que lle interesa aos traballadores do Concello, neste caso, bueno, ao Concello, porque, ao fin de cuentas, o Concello somos todos. Tamén os cartos que se gastan no Concello pois son cartos de toda a poboación de Viana. Xa digo, despois tamén nos parece que en todo o documento pois para min adoece de unha revisión. E adoece unha revisión, supoño, polo que acaba de dicir o alcalde, que foi un documento elaborado por unha empresa, pois eu non sei se o revisou alguén, pero é que a verdade é que hai cousas incomprensibles. Por exemplo, pois hai prazas que nunha parte do documento aparecen cun nivel, noutros aparecen con outro, outras, unhas incluso aparecen como personal laboral e algunhas aparecen despois como funcionarios, noutras partes. Aparecen tamén, por exemplo, prazas de personal laboral temporal no inicio do documento, cando, que eu sepa, o Concello de Viana non ten ningunha plaza de laboral temporal. Ten referencias nalgúna parte do documento tan curiosas como a outros concellos, porque fala de que é como se realmente mezclara documentos de outro concello cos do Concello de Viana, porque aparece referencias ao Concello de Lobios como se fora o Concello de Viana, concretamente medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público e para ser incluído na oferta de emprego que articule o proceso de estabilización no Concello de Lobios antes do 1 de xuño de 2022. É dicir, son cousas que eu penso que supoño que a empresa se cual traballou por máis concellos, pero haberá que revisar os papeles, digo eu, porque é que senón parece hasta incluso gracioso se non fora polo importante que é. Despois, incluso no documento no que aparecen as plazas explicadas unha por unha, nunhas aparece o nivel, noutras non aparece, do complemento de destino. Tamén aparece incluso outra cousa curiosa, por exemplo, oficial de servicios varios, hai 2 plazas, pois nas 2 se necesita o carné de instalador, non o sei, se é que se queren, de instalador electricista me refiero, non sei se queren poñer 2 electricistas, se non, pero parece que ten que aparecer para as 2. Xa digo, hai cousas que, dende logo, nos parece non concreta tamén determinados aspectos, eu que sei, nalgúna praza o nivel que hai da xornada, é dicir, plazas que teñen menos dunha xornada, pois non aparecen. Entón, pois, aparecen como se foran xornada completa, na inicial, na aparición, no aspecto inicial, despois no final aparecen a media xornada, non sei por qué, cando non tiñan esa media xornada. É dicir, todas estas historias, pois, realmente, pois, non me parece que se revisara adecuadamente. Entón, dende logo, pois, eu penso que se tiña que estar revisado porque este documento, pois, vai ser un documento importante, me imagino. Vai ser un documento no que se revise no que se base toda a política laboral do Concello de Viana, por lo menos nos próximos meses e no próximo tempo.
Despois, xa con respecto a outros aspectos, como son a concreción e a legalidade, pois eu non sei, desde logo non temos datos económicos, é dicir, non hai informe, no informe de intervención non aparece nin o que costaba antes a masa salarial do Concello, que sabémolo polo orzamento do ano 21, nin o que vai costar con todas estas con todo o que significa este RPT, porque dende logo non aparece en ningún momento o que costa, nin o que vai cobrar cada plaza, porque falase de complemento de destino, pero despois tamén nese mesmo documento, nalgúnas partes, dice que isto non supoñerá unha perda de poder adquisitivo a que van cobrar o mismo que viñan cobrando. Entonces, que significa? Eso dice en algún sitio. Tamén dice que noutros sitios dice que a subida vai ser un 50% o 23, o 22, outro 50% o 23, pero de que? De que se vai subir? É dicir, de eso habrá que concretarse, digo eu, porque eu non desde logo, eu non sei o que saben vostedes, e o que saben os traballadores, e o que sabe a empresa que fizo. Dende logo, o que põe nos papeles, eso non se concreta en ningún lado. Entón, bueno, a ver, a estas cousas eu penso que habría que concretalas. E a nivel económico, no informe de intervención teria que deber vir, eu non sei se é a obligación legal ou non, eso sabrá mellor os responsables xurídicos do Concello, pero dende logo que deberá vir un aspecto económico para saber o que significa cada praza e a nivel económico o que supón de encarecemento ás arcas municipais. Ou non, ou se poda baixa, non o sei, porque é moi complicado de saber realmente o que significa todo isto. Tampouco na proposta da alcaldía fala da proposición económica, pero tampouco non a cuantifica, non se cuantifican números, entón non podemos tampouco valorar. E despois hai outro aspecto, que é a creación de prazas. Aquí créanse, en teoría, 4 plazas, aunque algunhas que se crean, pero anulanse outras. Pero 4 plazas, que son a de arquitecto, de xefe de oficina de atención ao cidadano, auxiliares de servicios de segunda actividade, son 2. Estas 4 plazas son de nova creación, que non son de modificación de ninguna. Claro, eu non sei, tampouco non vin que a Lei de Estabilidade Presupuestaria, as tasas de reposición que falan, que están permitidas, se permiten crear 4 plazas. Eu non o vi en ningún documento que explique iso. Eu non, dende logo, non sei se iso é legal, crear 4 plazas novas tal e como temos volumen de traballadores, ou non, porque aquí non o explica. Dende logo, eu non o vi en ningún lado. Entón, bueno, para o BNG, dende logo, pois todo este aspecto de todo este RPT, que non digo que non sea positiva facela, que dende logo non a la vía, e sempre é positivo facer unha relación de postos de traballo, é sempre é positivo, pois, dende logo, dar unha claridade ás funcións que ten cada traballador, etc., etc., pero, dende logo, bueno, pois vemoslle todas estas eivas, e vemos que tampouco sabemos en que favorece aos traballadores, a algúns, por lo menos, dende logo, e outros, e eses agravios que falei, e todo eso, pois, bueno, tamén, dende logo, pois non nos parece que se debera aprobar desta maneira. Xa digo, tampouco temos os datos concretos todos porque é imposible saberlo, porque non hai forma de saber a nivel económico o que supón, que supoño que a calquer traballador o que lle interesa é saber o que vai cobrar ao fin de mes e o volumen económico que lle supón. Entón, dende logo, para o BNG isto debera quedar sobre a mesa e darlle outra voltiña. Dame a palabra, por favor. Bueno, é verdad que o fizo unha empresa, pero isto foi no mes de maio do ano pasado. Despois xa pasou aos sindicatos, xa tuvemos varias reunións cos sindicatos, e todo está aprobado tamén cos sindicatos. Os sindicatos deron o visto bueno a todo isto. Non pode usted son sacar unha serie de cifras, o que usted lle interesa, dun documento tan extenso. Primeiro, dice, é unha cousa graciosa. Graciosa é o que nos encontramos nós cando chegamos aquí. É dicir, había un jardinero que estaba de albañil, e o que está de jardinero realmente estaba como peón de albañil.
Esa era a relación de puestos de traballo que había no Concello cando nos chegamos. Di que hai que facer unha concreción a legalidade. Legalidade, usted cometeu unha ilegalidade notoria cando lle subiu o sueldo a un traballador do Concello sin facer unha RPT. Usted tiña que haber feito isto. Usted subiulle arbitrariamente a un traballador do Concello o seu sueldo. Encima, extorsionou os sindicatos, porque lle dixo aos sindicatos que se non lle aprobaban esa subida dese sueldo, usted non lle aprobaba a subida ao resto de traballadores. Eso ten que yo decir usted a todos. É verdade eso ou non é verdade? Bueno, isto favorece a todos os traballadores. Son unhas reglas de... Os traballadores... vou a obviar a palabra traballador. Vou a decir puesto de traballo. Cada puesto de traballo sabe o que ten que facer, as súas obligacións e os seus dereitos. Eso que ao mellor están infravalorados económicamente e hai que lle subir o soldo a algún. Pois ao mellor hai que lle facer. Todos colaboraron, todos os traballadores do Concello reuníronse ca empresa, colaboraron no que puderon, deron ideas incluso para que funcionara mellor o Concello, e túvose todo en conta. Entonces, non se, dice usted, é que non se 4 plazas novas. É que se non se fai RPT non se poden crear esas plazas. Entón, se usted, a min dixeronme que cando chegamos aquí, que a única forma de que o Concello funcionara ben había que facer un RPT. Entonces, foi en algún pleno incluso eu dixen que estábamos facendo unha RPT que é a que vai a organizar o Concello. E isto ten que funcionar como unha empresa. O traballador ten que se sentir que sirve, que a súa función sirve para algo. E ten que dar ideas de como ten que funcionar isto. Nada máis, é o que se intenta con esta RPT. Os sindicatos deron todos o visto bueno, tuvemos varias reunións con eles, aportaron cousas novas, cambiáronse e fixeron os cambios que eles pediron. Nada máis. Vale? Se me permite, a ver, aquí fala de que se toparon sin RPT, pois claro que sí, é a primeira que se fai na historia, polo que entendo eu e polo que foi aquí do Concello de Viana é esta. Entonces, nunca houve unha RPT no Concello de Viana, entón, como, claro que se atoparon, pero é que tamén me la topei eu que non a había, e tamén o anterior non a había, e o anterior, porque non houve unha RPT. Pero, claro, tamén a puido facer o anterior alcalde que estuvo eu, que tuvo 12 anos con maioría absoluta, tamén puido facer outra RPT. É dicir, que se vamos mirar de que, claro, que se atopou. É dicir, RPT, se é a primeira da historia, eu non discuto de que non se deba facer unha RPT. Eu xa o dixen, que facer unha RPT é positivo. Eu non digo que non sea positivo facela. Eu o que me refiero é a determinados aspectos da RPT. Non estou falando de que non se debe facer. Despois fala vostede aquí dun traballador que lle subimos o sueldo, pois vamos a ver, é un convenio colectivo que se aprobou neste pleno por maioría absoluta, que se aprobou aquí o convenio, entón, se dices que foi cousa miña de que yo subín, cando se aprobou no pleno da corporación, no que sempre se nos acorda de recordar de que o BNG non tiña maioría, pois aprobouse por maioría absoluta aquí neste pleno da corporación. Ese convenio colectivo no que indicaba de que unha persona iba a ter de encargado de obras, un plus de encargado de obras, que por certo tamén o poñen aquí. Eu non estou discutindo de que non debe haber un encargado de obras. Aquí tamén o poñen e ese encargado de obras vai cobrar máis con oficial de servicios urbanos, por exemplo, porque ten un complemento de destino maior. Pero agora sí se pode facer. E daquela, no convenio laboral, figuraba e aprobouse nesta corporación por maioría absoluta. Vostede, non sei se estaba nese momento ou non, pero a corporación aprobou. Entón, xa digo, era legal, e desde logo cobrou legalmente e non houve ningún solo informe en contra de ninguén para dicir que non se cobrara. Pero bueno, independientemente de todo iso que non ten nada que ver ca RPT esta, dende logo eu volvo a reafirmar no que dixen, é dicir que se RPT se é para mellorar e é para facer de que todo estea mellor. E así o dicen nos prolegómenos deste documento, dice que é para mellorar o personal laboral, intentar que as diferencias salariales entre os mesmos grupos e as mesmas tal, que se disminúa, que se favoreza incluso a integración de personal laboral en personal funcionario, etcétera, etcétera, unha serie de cousas que están moi bonitas,
no papel, como se dicen aí, pero despois a hora da concreción non se ven tan claro. E eu puxen dous exemplos, por exemplo, da policía local con respecto aos administrativos que son do mesmo grupo e, sin embargo, teñen distinto complemento específico. E con personal laboral e personal de nova creación, unha plaza de nova creación, resulta que, por ser funcionario, esa plaza de nova creación, xefe da administración, ten moitos máis puntos e ten moito máis complemento específico con unha praza de psicólogo que tamén é do mesmo grupo do grupo 1, da 1. Entón, estamos falando de que parece que se manteñen esas diferencias, non se cambian, parece que se manteñen e se agudizan. É dicir, e despois, volvo a repetir, é dicir, eu entendo que hai que pagarlle ben aos traballadores e que todo eso, pero hai que cuantificar todo isto económicamente no documento, porque, dende logo, eu non sei se vostedes como grupo de goberno saben o que significa isto económicamente. Eu non o sei. Xa digo, non o sei porque é imposible con eses datos que hai aquí cuantificalo. Entón, a masa salarial que había no orzamento que aprobaron vostedes no ano 21, pois tiña uns cuartos. E agora eu non sei o que significa esta masa salarial, porque tampouco non trouxeron a aprobación ao pleno da corporación o presupuesto do ano 22. Entón, tampouco sabemos o que significa económicamente para o conxunto do Concello. Todo isto o que significa. E tampouco, incluso, sabemos para o personal laboral o que significa económicamente. Por moito que se diga aquí que teñen complementos, eu non o sei o que lle vai significar na nómina a esas personas e a eses postos de traballo. É un pouco máis difícil ou máis fácil se quadra de calcular no personal funcionario porque está tasado en determinados aspectos pola lei do Estado ou a lei da Xunta, as leyes que existen. Pero no personal laboral eu non o sei, porque os complementos en teoría desaparecen, todos os complementos que cobraban. Entón, se desaparecen eses complementos que cobraban e agora aparece un complemento de destino deste tipo, qual é o resultado de quitarlle uns e poñerlle outros? Qual é económicamente? Porque non se ve en ningún sitio, non hai un solo papel que o diga, ni un. Entón, bueno, eu penso que esas cousas tiñan que figurar na RPT e tiñan que figurar na documentación para trasladar a RPT como figuran cando a Xunta de Galicia, por dicir un exemplo, fai unha RPT. Fai unha RPT e dice, bueno, pois, estas plazas amortizan, estas suben deste nivel, esta tal, esta amortización supón estes cuartos van para aquí, estes para aquí, explica todo. E iso é público para todo o mundo. E veis, esas RPT son públicas que pode calquera persona descargalas de internet. É dicir, que incluso os postos de traballo, as características e tal. Entón, aquí neste caso é imposible. Entón, bueno, desde logo, pedirnos a un grupo que apoyemos ou que defendamos unha RPT desta maneira, cando non sabemos nada, cando vemos estes agravios comparativos, cando vemos que realmente pois hai algunhas plazas que son moi beneficiadas e outras que aparentemente non, pois, bueno, desde logo, e despois que tamén a legalidade, pois, non o sei, supoño que será, pero, desde logo, non poi ningún sitio que se cumplen eses aspectos que acabo de mencionar. Entón, se se cumplen, pois, moi ben, perfecto, pero podía poñerlo por escrito, e podía poñerse por escrito que se cumplen eses requisitos legales que dice a lei Montoro, e a lei de estabilidade presupuestaria que sigue en vigor. Vale, terminou. Sí. Só vou decir, como xa dixeron casi de todo, usted sigo co mesmo, dice unha cousa, volvo a repetir, e deixámoslo. Están dicindo cousas ou non leu os papeles ben ou ao mellor se torceron no camiño, non o sei. Está dicindo 50% a primeira cousa, o incremento. O 50% é a subida toda que se faga, vais a incrementar no primeiro ano o 50% e no segundo ano o outro 50%. Para non o capítulo 1, para non romperlo de golpe. Entonces, se habrá unha subida do 50% no primeiro ano e despois no segundo ano o outro 50%. Eu pon moi claro os papeles. Fala tamén do que é o do presuposto. O presuposto da conclusión económica irá na plantilla do personal que se aprobará conjuntamente cando levemos aí.
cando tiñamos que levar o presupuesto, é onde se vai a por todo. Os sindicatos, e ao saber os sindicatos, estou segurísimo que tamén o saben os traballadores. Saben cual é a subida de cada un deles. Tuvemos mesa de negociación. Había, creo que eran 4 sindicatos. Creo que estaba a CIGA, estaba o GT, Comisións Obreras, estaba o CSI. Todos eles firmaron. O sea, todos eles lle pareceu estupendo. E creo que fixemos en tempo récord a negociación, e para mí foi unha negociación estupenda. O sea, que non teño nada máis que decir. Vai haber suba para todos. Todos os traballadores van a ter a suba. A legalidade dice que uns terán unha puntuación dunha maneira e outros terán doutra. Se os sindicatos dan o visto bueno, é que está ben. Os sindicatos non creo que digan nin aquel nombre, nin o outro, nin o demais alá. Eles miran según como está a base, como é. E xa lle digo, fomos á mesa de negociación, todos os sindicatos, todos que non os temos na mão. O sea, que aí temos a CIGA, temos o PT, temos Comisións Obreras, os que sí, que representan a todos os traballadores, todos han firmado, todos. Estou dicindo que igual o fixemos en tempo récord, con mellor en menos dun mes. Nos chegamos e pusemos de acordo, e miraron todo completamente. E os traballadores todos teñen suba, xa verá como eles van a estar contentos. O que non se están contentos será coas súas verbas. Ao mellor non están tan contentos, porque ao mellor antes de habría que falar cos traballadores, a ver eles o que dicen, o que opinan, e a ver como é. E con eso digo yo todo. Entonces, ahora mismo, sometemos a votación, votos a favor, la aprobación, abstencións, queda aprobado. Vale, podemos cortar la sesión. Muchas gracias.